Nestes tempos en que semella que os hospitais son lugares de fin da vida, o vivir aquí entra na parte onde comeza a vida máis prematuramente, a unidade de neonatos. Son exemplo de como a medicina vai conseguindo estirar os límites da vida por ambos extremos. A experiencia dos que traballan nisto e a das familias que comenzan a súa andaina nestes espazos é tan profunda que os marca para sempre. 9 de cada 100 bebés que nacen en Galicia son prematuros e algúns pesan pouco máis de 600 gramos. Hoxe visitamos a unidade de neonatoloxía do Hospital Materno Infantil da Coruña, onde un amplo equipo de profesionais volca toda a súa enerxía para axudar a estes pequenos e as súas familias. Emocionalmente nadie está preparado para tener un niño prematuro. Todos nosotros, cuando planificamos tener un hijo o una hija, lo primero que planificas es el momento. Luego, cuando tú quieres tener un hijo, quieres pues que todo vaya bien, ¿no? Tiñamos moitas ganas de ser pais, pero sí, así de repente empezáronos a decir que, bueno, que viran un saco, dalía uns días 2 sacos e despois xa 3 sacos e dixemos, bueno, esperemos que non sigan saindo máis sacos porque isto, vamos, sí, nos entrou xa un pouquiño de medo. La mejor incubadora es el útero materno, pero a veces hay recién nacidos que no pueden seguir la gestación y que nosotros tenemos que darles todo el soporte y toda la ayuda que se pueda. Nós somos de Lugo e a mitade do embarazo nos trasladaron aquí a Coruña polo tema da xestación. Naceron o 5 de outubro, o día de San Froilán, que nos diría do patrón de Lugo. Bueno, ainda que ao principio foi moi duro, pero bueno, co tempo, a ver, pois vas asimilando un pouco a situación, vas vendo que les tiran para adiante, que son máis fortes do que pensamos moitas veces, porque os vemos tan vulnerables, tan pequeniños, pero bueno, sí que é verdad que, a ver, para unha persoa que non está acostumada a ver nenos de tan pequeniños, pois é un pouco xoco ao principio. Bueno, por lo menos para nós sí que o foi, para min tamén, sí. Nacer antes de tempo non é igual para os que nacen pouco antes do que lles tocaría que para os que o fan no que se coñece como os límites da viabilidade. Fálase de grandes prematuros cando están por debaixo de 1.500 gramos ou 32 semanas de xestación e extremadamente prematuros por debaixo das 28 semanas. Cada año 45 o 50 niños en este hospital son menores de 1.500 gramos o de 32 semanas. Y en el límite de la viabilidad, que la podemos considerar en las 23-24 semanas, también nace algún niño todos los años. Daniela, que foi a máis pequeniña, pesou 690 gramos. Despois Luca foi o seguinte con 1,80 kg e por último Mateo con 1,111 kg. E bueno, agora xa están máis grandeciños, Mateo xa pesa 1,8 kg, o sea que xa o vemos como o grandullón o grandullón da familia. E bueno, a nena ainda temos na UCI e os 2 nenos están aquí en intermedios. Entonces, pois bueno, a ver se pouquiño a pouco vamos avanzando coa nena tamén. E nada, empezamos a ver a luz ao final do túnel de longo percorrido, non? Os pais de larga estancia sí que establecemos un vínculo moi estreito. Vínculos de, eu non sei que diría, de toda a vida, seguramente. Os nosos pacientes non son só os bebés. Os nosos pacientes son a familia. Eu, cando recibo algunha enfermeira nova ou alguén que está en programa de formación e lle enseño a unidade, e falamos un pouco de cales son os valores que nos sosteñen, eu sempre lle digo, nós, pois a unha mamá ou un papá, pois non lle poñemos medicación, non lle tomamos un control de constantes ou non lle facemos unha cura, pero os cuidamos de outro xeito. Cuando se va de alta un niño prematuro que ha estado con nosotros 2-3 meses ingresado, porque normalmente se suelen ir casi cuando le tocaba nacer, cuando se va de alta, pues quizá 100-120 personas han atendido a ese niño en algún momento durante su estancia. Xa tanto dende auxiliares, enfermeiras, enfermeiros, médicos, todos nos tratan con moitísimo cariño e vamos, estamos encantados. A verdade é que é un traballo precioso, porque é un traballo ca familia, o conxunto da familia. Os cuidados do bebé prematuro cambiaron moito nos últimos anos. Recordo cando os papais eran visitas, non hai tanto que os papás eran visitas. Tiñamos uns pasillos que rodeaban tanto a UCIN como o resto da unidade,
Eses papás entraban nuns horarios moi restringidos, diríache que ao mellor media hora pola mañá e media hora pola tarde, nada máis, e vían aos seus nenos a través dun cristal. Para mí é un recordo amargo, e con moito sentimento de culpa. Pero, bueno, pensábamos que eso era o correcto. Pensábamos que os papás supoñían un risco para os seus fillos. De feito, cando empezaron a entrar nas unidades, tamén con horarios restringidos, en fin, os pobriños os vestíamos, sabe, ríete dos EPIs da hora. Porque, claro, que peligro, viene papá e mamá, que non lo toquen, que non tal, cando os pais non representan ningún peligro, todo o contrario, para os seus fillos. Estamos intentando que la familia participe en los cuidados desde el primer momento, que cojan a sus niños incluso en momentos críticos, cuando están con un respirador o cuando están superando una situación crítica, que puedan hacer canguro con ellos, que tengan presencia, que estén presentes en la unidad todo el tiempo posible, y eso hay evidencia de que mejora los resultados en estos niños tan prematuros. Eso notamos cada día. Pois tes ao mellor un niño que está na UCI, que está máis inquieto, que a enfermeira di, "Joi, non sei o que le pasa, pero mira que lleva, non lo di colocado, no tal", bueno, ven a súa mamá, o pon pel con pel, fai canguriño, en 2 minutos está dormido, si cadra si o papá tamén durme, que os pais botan aquí unhas siestas estupendas, con seus nenos en canguro. A sensación de collelo un canguro é impresionante. E despois, cando collín un día os dous xuntos, e me deixaron poñelo xuntos, foi, a verdad, que super emocionante. É como, vamos, non sei, como que se che pasan todos os males, non, de repente. Nos facemos canguro, o método canguro, que se contacto pel con pel, desde moi prontiño, incluso ainda que o neno teña pois un respirador e catéteres centrais e soporte vital, eso non é un impedimento para que podan estar con eles. E ves como o neno está plácido, descansa, se estabiliza. Para nós é o mellor traballo do mundo, estar aquí con eles intentando, vamos, eso, enseñarlles e darlles un montón de cariño, que é importante ao final, porque senón eles están aí na incubadora, pois bueno, non teñen o contacto, claro, como un bebé a término, non, constante cos pais. Eu creo que nunca necesitamos máis todo o mundo, non hai excepcións neso, a nosa familia, a xente que queremos, que cando estamos enfermos, pois os nosos nenos, inda que non podan falar, tamén necesitan dese calor, dese amor, dese cuidado que solamente papá e mamá lle poden dar. Todo o equipo médico acompaña a familia durante os días, semanas e ás veces meses que pasan no hospital. Horas moi duras, cheas de emocións, que os distintos especialistas comparten cos pais. Estar no momento que comeza a vida, cos obstáculos que comeza moitas veces, ver como se van os nenos e como se van os pais, e ver logo como nos veñen visitar, celebrando os seus cumpleanos con nós, celebrando os carnavales, celebrando as navidades, o día do prematuro, pois é moi gratificante, porque nos facemos o noso traballo, pero non sabemos como vai ser a evolución dese neno ao paso do tempo. Os nosos nenos, os nosos pacientes son os máis vulnerables. Por exemplo, un neno prematuro, eu digo sempre que non hai nada máis frágil que un neniño prematuro. Tamén non hai nada máis forte que el, da capacidade de enfrentarse a 1000 retos e superar moitísimas dificultades. Nos queremos protexelo, que saia nas mellores condicións, pero logo hai un camiño por recorrer que nos, cando se van de alta, non nos sabemos. Entonces, eu creo que todo o equipo sentimos privilexio de poder traballar no que traballamos. En concreto, na lactancia materna, eu empeceime a formar nesta disciplina cando eu fui nai, e abrumoume tanto a lactancia materna e os mitos e os desconocimientos que había sobre ela, vime na obriga de formarme para poder axudar a outras nais. E meu traballo aquí é acompañar as nais que queran alentar no proceso de aleitamento dos seus nenos. Cando un neno nace sano, o mellor alimento é o leite materno, cando nace enfermo prematuro, pois este alimento todavía colle máis protagonismo porque é parte do tratamento destes nenos. Pouquinho a pouco, a ver, é unha fase dura porque ao principio pois non pode estar en contacto seguido con eles, tes que, bueno, depender tamén da máquina extractora, e, bueno, así estamos todas as nais, un pouco así de sacrificadas, cada 3 horas aí, pois intentando facer o mellor posible por eles, non? Porque sí que é importante pois o tema do leite materno nestes nenos tan prematuros, entonces, pois, bueno, intentar facer o máximo que se poida.
O momento máis emocionante cando un neno que o mellor nauceu con 23 máis 6 semanas e que é o límite da viabilidade, 24 semanas, con un peso sobre 600, 700 gramos, 500 gramos. Ese bebé, o primeiro día que a súa nai o pon ao peito e se produce o aleitamento, pois é un momento moi emotivo. É un momento emotivo para ela, pero tamén para nós que acompañamos nese proceso. É moi duro que unha nai, ou así o vexo eu, que cando está recibindo información de que non sabe se o seu fillo vai sobrevivir, que secuelas poida ter, que estés extraendo leite cada 3 horas de día, cada 4 de noite, sin saber moitas veces o que se vai encontrar o día siguiente cando vai a ver a seu bebé, que información vai ter por parte do equipo médico, e que protexa a lactancia, protexa a produción, para que cando o seu bebé este preparado para ir ao peito se poda producir, pois é moi emocionante cando esa primeira vez se produce entre os dous. Nos últimos anos están aumentando os nacementos prematuros, a pesar das melloras nos controis do embarazo e nos fármacos. Os cambios na sociedade, que inclúen un acceso máis tardío á maternidade e o estrés laboral das nais, poden estar entre as causas deste problema. Sin duda es un problema de salud pública importante y sin duda además es uno de los pacientes que más cuesta al sistema público sacar adelante. Pero es verdad que la sociedad no tiene conocimiento de esto, porque todas las familias que pasan por esta unidad nos dicen que ellos no sabían lo que era un niño prematuro hasta que les toca pasar por ello, ¿no? Y luego esas familias establecen unas relaciones entre ellas extraordinarias. Y luego esas familias también se apoyan unos a otros. Y yo, que ya llevo unos cuantos años en esto, veo que muchas de las familias hacen unas amistades aquí para toda la vida. Y aquí no hay distinción entre las ideologías políticas, entre las ideologías religiosas, entre el medio o el estatus social. A convivencia, que é verdad que fenomenal. Temos hasta un grupo de pais no que, bueno, falamos das vivencias, ao final é o que máis axuda, porque realmente, a ver si os teus familiares, os teus amigos danche, jolín, moito cariño e todo, pero ao final as persoas que máis entenden esta situación son as persoas que pasaron por isto, e como eles non nos van entender ninguén, non? Porque así o resto da xente, pois, jolín, xa saldrán, xa crecerán. Sí, pero hai que verse nesto para ver que non é só eso, que aquí hai un equipo moi grande detrás e que está facendo todo o posible todos os días, e non é só xa engordarán ou xa crecerán, hai moitas cousas, claro. Entonces, pois, bueno, entre nós pois falamos e contamos un montón de historias e vivencias que axudan moitísimo, verdade. Y luego las asociaciones de padres también vienen derivadas de esta situación en la que ellos se conocen y ven el soporte y el apoyo que hay. Nosotros con frecuencia recibimos visitas de niños prematuros que han estado aquí y que vienen a vernos, pues cuando tienen 3 años, cuando tienen 4, cuando tienen 5, y se acercan, les decimos, mira, tú estuviste aquí y en este momento no estás tú, está este niño o esta niña, que le dijimos por su nombre. Y eso para las familias es muy gratificante, porque ven que hay niños que han pasado por lo mismo, que están bien. La mayoría de los niños prematuros están bien, pero es verdad que sigue siendo todavía un problema importante de cara a tener problemas o complicaciones futuras. Lo normal no es nacer antes de tiempo. Los momentos prematuros son cando a situación é irreversible, ou cando hai que sabes que o bebé non ten posibilidades de recuperarse. Ou cando sabes que as secuelas que pode ter ese neno van a limitar moito a súa vida. É un momento para nós moi difícil, porque, a ver, entendemos perfectamente o sufrimento deses pais que van a perder un fillo, que non hai que minimizar perder un fillo de poucos días de vida ou de un mes de vida, que sí que eso é algo que durante moito tempo se minimizou, bueno, sabes, o sea, pues es joven, ya tendrán outro, aún ni lo conocían, non, o duelo que fan eses papás non se pode comparar con nada máis. Sufrimos moito, a verdade que sí, é un golpe para todos, pero bueno, aquí as alegrías se multiplican, o sea que, como di o noso jefe, aquí traballamos ao principio da vida, e iso é un privilexio, a verdade que é un privilexio. Don't you touch the water, don't you barely breathe, and if you see
yourself, look